noches a todos, muchísimas gracias por estar un miércoles más acompañándonos. Miren, yo no sé si ustedes saben, les voy a dar una mala noticia y la verdad que lo siento, pero que nuestra ría es la ría más contaminada de España y seguramente la ría más contaminada de Europa. La maravillosa ría de Ferrol, sí, nuestra ría, no exagero, es cierto. Hoy vamos a hablar de todos los problemas o de muchos de los problemas que tiene la ría de Ferrol. Y para eso contamos con Joan Luis Ferreiro, sí, biólogo de la Cofradía de Barallobre y miembro de la Sociedad Galega de Historia Natural. Muchas gracias. Cesio, sí, porque Joan Luis no, Cesio. ¿Desde cuándo te llaman Cesio? Porque desde además... os 11 anos aproximadamente. ¿Y por qué? Me gustaba a química e un compañeiro de colexio me puxo un nome dun elemento químico, neste caso foi Cesio. Podía ser outro, pero foi este. Y además te gusta la química y mira por dónde te dedicas luego a la biología. A biología, sí. A la biología. ¿Es cierto lo que yo estoy diciendo, Cesio? Sí, por desgracia, sí. Por desgracia, sí. Temos unha ría con unha contaminación química importante, pero especialmente o que respecta a contaminación microbiolóxica, a máis contaminada de toda Europa. Y es a realidade, dura realidade, pero é así. O sea, que es la ría más contaminada de toda Europa. Pero ¿dónde dejamos a Bilbao y dónde dejamos todas esas cosas que oficialmente nos llevaban la delantera? Bilbao, a ría de Bilbao, o día de hoxe está recuperada. Ali a defensa medioambiental está moito máis adiantada que aquí. Parece mentira, porque ali a ría de Bilbao non ten outra actividade máis que o tránsito de barcos, non hai outra cousa, pero aquí, aparte disso, hai actividade marisqueira, non? Entón, debería ter moito máis interés, tendo actividade marisqueira, debería haber moito máis interés en recuperar isto. Completamente. Nosotros tenemos, como si dijéramos, los tres grandes responsables de esa contaminación de la ría. Por un lado son los vertidos de aguas fecales, por otro lado los rellenos, pero el principal factor que hace de nuestra ría pues que sea un estercolero es, yo creo que los vertidos de la actividad industrial. Eu creo que é unha combinación dos tres. A ver, se esta ría fora máis aberta non habería tanta incidencia, pero os rechos son moi importantes porque evitan que haxa circulación de agua, esa circulación de agua sexa o fluida que debería. Para min a primeira barreira é xa o porto exterior, que se chama exterior cando realmente está na boca da ría, e pecha algo máis de un tercio da boca da ría, xa limitando a circulación de agua, e logo xa sin irnos a enseadas, como a enseada da Malata, pechada en gran parte polo Porto do Carbón, a enseada de Caranza, pechada en gran parte polas Pedras. Temos a Avenida das Pías, son 2 kilómetros de banda a banda, algo máis de 2 kilómetros, e apenas hai 300 metros de paso no centro. Eso fai que tanto na zona da Gándara, no extremo de Narón e Ferrol, como na zona de San Valentín, se acumulen unha cantidad de todos os vertidos, tanto vertidos fecais como calquera outra cousa que poda chegar hasta ali. E o mesmo ocurre con máis perigosidade, porque está megas ao fondo, con a Ponte do Tren. Hai apenas 180 metros de paso. En este caso, no extremo de Narón, que fan que, por exemplo, a día de hoxe o río Velelle, un río onde antigamente as embarcacións a velas subían, había unha fábrica de velas de barcos, subían por ali, chegaban hasta ali para cargar velas, hoxe unha planeadora non pode pasar. Ten que estar o mar totalmente cheo para poder pasar. Sí. Y bueno, entonces, fíjense ustedes cómo está el panorama. O sea, me va a pinchar en realización unas imágenes que van a ver ustedes del puerto de Ferrol, del puerto, lo bonito que es el puerto de Ferrol. En este momento estaba, ayer, me parece, o anteayer, un transatlántico, que era el windsurf, es un transatlántico precioso con velas, lo están viendo ustedes ahora en nuestras imágenes. Y esto es un poco a lo que podía aspirar el puerto de Ferrol. De hecho, el puerto exterior se hizo un poco pensando en regenerar toda la actividad del puerto interior y en llevar fuera todas las actividades. Ahí los tienen ustedes, es el barco precioso. Y eso es, por un lado, una realidad del puerto. Pero, al lado de esa realidad del puerto, van a ver ustedes ahora a continuación lo que es, desgraciadamente, nuestro puerto. Lo empiezan a ver y van a empezar a ver los montones de chatarra que ahí vamos, con lo que digo yo, los vertidos de actividad industrial. ¿Quiénes son en este momento? Tenemos, por ejemplo, la actividad portuaria, el puerto. ¿Cómo opera el puerto? Y ahí lo estamos viendo las chatarras, estamos viendo que además esta chatarra
Cuando se descarga e hace viento, que ocurre? A ver, o problema con a chatarra ten un impacto tanto no aire como no mar. Esta chatarra que moitas veces, como vemos nese caso, é chatarra que está triturada, é viruta de chatarra, o que fai que a superficie de contacto con agua é moitísimo maior e o proceso de enferruxamento é moi rápido. Isto fai que cando chove vai ao mar, partese ferruxe, pero cando non chove, seca, e cada vez que a moven libera un polvillo de color rojizo, vermello, sí, que se vai a pegar en todo o canto hai por aí adiante. Decir, desde logo non é nin agradable para a xente que vive na zona inmediatamente cercana, nin é bon tampouco para a saúde, está respirando ese polvillo. Ademais hai descargas de magnesita, de polvo de magnesita tamén. É verdade que xa non hai descargas de carbón, xa non hai descargas de clínker, pero non é normal que a estas alturas se siga vendo este tipo de actividade aí. Que teñen impacto tanto no medio marino, porque eso cando chove vai para o mar, como se pode ver aí, están a ceo aberto, e evidentemente están a ceo aberto nunha zona como a nosa, onde hai ventos importantes, pois van a acabar depositados na cidade e nos pulmóns dos veciños, non? Y este polvillo rojo, porque yo te comentaba antes que cuando se fue el carbón al puerto exterior, ese polvillo negro que nos ponía asquerosos todos los cristales y toda la ropa y todo, bueno, desapareció, ¿no? Pero sigue existiendo en este momento ese polvillo rojo que es que se mete por todos lados. Incluso si tú vas paseando por allí, es que no lo puedes ni respirar, claro. Es que tienes que llevar mascarilla. ¿Eso qué componentes tiene? ¿Que son tóxicos o son venenosos? Básicamente son óxido de ferro. A verdad, non son médico, non sei o impacto que pode ter. Desde logo, non é normal ter esa cantidad de óxido de ferro no aire e non é bon para a saúde estar respirando eso. O que antes comentabas ti, non? Un porto de actividade que debería ter actividade turística. Sempre que vai algún amigo e o levaba máis antes, non? Porque non estaba ainda fora do porto exterior. E os levo por aí porque a zona norte, bueno, toda a costa de Ferrol é moi bonita, pero temos unha ría tamén moi bonita. E non podes levar a ninguén a ningún sitio, porque claro, o levas aquí e que ven, actividade industrial, o leves onde o leves dentro desta ría, non hai donde polar. Por exemplo, praias como temos, non? Un gasto económico se fixo para facer a praia de Caranza, non? Un areal, que poderían disfrutar os veciños, pero resulta que temos un tubo de vertido de cada lado da praia, que o que fai é que sempre temos convertidos cando sube e cando baixa a marea, non? É un sinsentido total, non? Total. Entonces, ¿tú no crees que todas estas actividades del puerto, sobre todo la de la chatarra, debería de estar ya en el puerto exterior? Penso que para eso nació el puerto exterior, digo yo. Tería que haber dúas cousas, que estuveran no porto exterior e que se realizaran en condicións que impediran que todo se acabara no aire e no mar, porque se poden facer. Como? Hai, por exemplo, zonas onde descarga, cando se fai descarga de solla, que hai moita xente que é alérxica, outro tipo de materiais que levantan polvo, se fan unhas cubertas, unha especie de cúpulas onde se fai a descarga e se evita este tipo de problemas. Entonces, aínda que fora para o porto exterior, debería evitarse por todos os medios que eso vai ao aire, porque acabaría, se non acaba aquí, nas casas dos veciños, e non nos pulmóns, vai acabar nos arredares do porto exterior e gran parte de novo vai para o mar. O problema dos metais pesados, que a diferencia dos contaminantes microbiolóxicos que se notan inmediatamente, son de efecto moito máis lento, pero ao final se acumulan na cadea trófica e os consumidores, decir, os depredadores finais somos nós somos que ao final comemos todo eso. Entón, sempre que se pode evitar que todo ese tipo de contaminantes chegue ao mar, millor para o medio e millor para nós. E hai normativa con relación a isto? Non sei exactamente se obliga ou non, pero tendo en conta que a normativa moitas veces, ainda existindo, non se cumple, o que che falaba dos vertidos. A 1 de xaneiro de 2006, todas as poboacións de máis de 2.000 habitantes da Unión Europea tiñan obligatoriedade de ter depuración integral de suas augas residuais. Estamos en xullo de 2014. Xa pasaron 8 anos e medio deso. Ainda non se cumpliu. Hai normativa. Entonces, non sei se hai. O que sí que sei que ainda habendo, normalmente se incumple ou se bordea ou se busca maneira de evitalo, non? Canto deberíamos ir por diante da normativa, que sería o lóxico, non? Completamente. Porque además aquí ya no solamente los montones esos de chatarra que hay en el puerto, que ya te digo, con el viento lo ponen todo, que es tremendo. Aparte de todo, que hubo épocas en que esos montones de chatarra, por la dirección del puerto, se resolvían muy pronto, o sea, a lo mejor de un día para otro ya estaban limpio el puerto, ya estaba limpio. Ahora no, yo he observado que el otro día, por ejemplo, había unos montones el viernes y esos mismos montones siguen estando hoy. Entonces,
están semanas y semanas, o 8, o 5, o 4 días. Pero es que luego observo que los cargan en camiones y esos camiones van completamente al aire. Sí, sempre ao aire. É dicir, botan, como ti comentas, semanas ou máis tempo a intemperie, todo ese tipo de material, estando a intemperie, é un perigo. A ver, calquera sabe que un trozo de ferro que o deixemos aquí ao aire en pouco tempo se enferruxa. Si eso facemos partículas minúsculas, pois moitísimo máis. Moitísimo máis. Y esto todo va a los pulmones. Todo acaba no aire, todo acaba. ¿Pueden ser también parte de esta chatarra tener un componente radioactivo? A ver, a mí me comentan, hai comentarios de xente que estaba en Megasa, que algunha vez teñen detectado, porque eu sei que no Porto non hai ningún detector de radioactividade, que teñen detectado unha vez devolveran unha partida porque había radioactividade. Agora, non sei, non o podo afirmar porque son comentarios que te fan e non o podo confirmar. Agora, é posible que poda haber, porque simplemente con que sexan de residuos de material médico ou de calquer outro, pode haber. Normalmente supoño que material radioactivo de baixa actividade, non de alta actividade, pero sí que pode habelos. Entonces, polo que eu sei non hai ningún detector de radioactividade no Porto. No hay ninguno. Polo que eu sei non, o cal me parece bastante perigoso. O sea que te pueden meter lo que quieran, que no nos enteramos, vamos, oficialmente no nos enteraríamos. No, si o hai non o sabemos. No lo sabemos. Entonces son los dos problemas que puede tener en este momento el puerto interior, ¿no? El almacenamiento y la carga y descarga de materiales. Claro. Cuando este puerto es una pena porque debía de ser ya un puerto, por lo menos, deportivo. Eu creo que Esa fue la gran promesa de Núñez Feijóo en las anteriores elecciones, hacer de Ferrol un puerto deportivo. Y resulta que nos van a vender que como mucho a lo mejor 40 o 50 amarres. Eso no es un puerto deportivo, no. Eso es una broma de mal gusto. ¿Cómo ves eso? Eu creo que toda a ría debería estar recuperada, toda a ría debería ter capacidade para absorber turismo, capacidade para que os veciños e veciñas que quixeran disfrutar dela puderan ir, que a xente que traballa no mar pudera traballar sin problemas e vender o seu marisco sin problemas, sin ter que pasar por bateas ni ninguna outra cousa. E desde logo unha cidade como Ferrol se merecía ter un porto en condicións, e con capacidade para atraer turismo que ti estás comentando. A realidade é outra. Tamén Feijóo prometía que iba a haber en Ferrol o centro de reparación naval e sigue sin haber. É dicir, non só non hai reparación naval, sino que ni siquiera hai construcción, non hai nada, non? Eu non sei se que estamos condenados aquí a desaparición, como... O que tragamos con todo. Tamén pode ser. Tragamos con todo e tamén tragamos taladrina. ¿Qué es la taladrina? Traía unha especie, bueno, eu non son experto neso, me preguntei a un compañero e me dicía que un polvillo se utiliza para traballar cos tornos, para traballar con tornos, para evitar o rozamiento, non? Para facilitar o traballo. ¿Tienen estos componentes de hierro también taladrina? Pueden tener, porque la taladrina es un veneno. Sí, poden ter, porque probablemente a maquinaria que utilicen para o triturado teña taladrina, probablemente. Usen taladrina para o triturado, entonces, claro, o sea para soldarlo o para... No, para lubrificar todo ese material probablemente utilicen taladrina, para lubrificar a maquinaria que utilizan para o triturado. Y entonces, ¿a ti qué te parece que podría hacer el puerto, entendiendo por el puerto la autoridad portuaria, que en este caso es la primera empresa a la que estamos analizando un poco, el puerto como empresa? Porque el puerto, oficialmente yo les preguntaría a ustedes, pero vamos a ver, ¿el puerto de quién depende el puerto? Porque unos dicen que es de puertos del Estado, otros dicen, pero por otro lado, a la autoridad portuaria la nombra la Xunta. Sí, pero sí, o que pasa que os portos que o Estado considera de interés primordial, entre eles o de Ferrol San Cibrao, son do Estado, aínda que o presidente da autoridade portuaria se nomeada pola Xunta, pero é de portos do Estado. Isto depende do Ministerio do Goberno español. Non depende aquí, a Xunta de Galicia non intervén para nada. A Xunta de Galicia ten outro ente autónomo que é Portos de Galicia, no que, por exemplo, están o Pantalón de Barallobre, o de Mugardos, prácticamente toda a marxe sur da ría. O que é a marxe norte é toda de Portos do Estado e depende do Goberno español. Pero entonces, cuando el Gobierno español es el mismo gobierno que el Gobierno de la Xunta de Galicia y a su vez es el mismo gobierno que el Gobierno municipal, nuestro puerto en este momento, por esa conjunción de astros que diría aquella señora en su día con relación a Zapatero, pues lo tendríamos que tener fácil. Sí,
No, fácil o temos, outra cousa que haxa vontade de facelo. ¿Y por qué no hay voluntad de hacerlo? Pois eso habría que preguntar aos responsables deso. Que no nos lo contestarían, No porque lo sé. dirían que en su programa llevan que sí, que Ferrol va a tener un puerto deportivo ya en cualquier momento, y eso no lo vemos por ningún lado. Lo único que estamos viendo son carga y descarga de chatarras, de material. Ya no hay clínker, gracias a Dios. Sí. Clinker xa hai uns meses que non se descargan, menos mal, tamén porque é outro produto que libera moitísimo polvillo, pero bueno, xa non existe eso. Pero é que non entendo como a estas alturas todavía este tipo de Bueno, pero si el descargas. puerto está en estas condiciones, vamos a hablar de otra empresa. Otra empresa que yo creo que es la más contaminante de esta ría, Megasa. Megasa precisamente, ¿Qué pasa con Megasa? Megasa precisamente é consumidora desas chatarras. Anda, estas chatarras son consumidas por Megasa, Bueno, entonces ya entramos por aquí. Bien. As funde para fabricar material, normalmente cabillas para construcción. Ben, o problema é que o ferro non vai só o ferro. Na chatarra vai ferro, van plásticos, van outro tipo de materiais. Todo este tipo de industrias como Megasa periódicamente teñen un período de funcionamento e periódicamente teñen que pedir unha autorización de novo para seguir producindo durante tantos anos. Nesas solicitudes teñen que informar de os impactos medioambientais que teñen. Ben, eu, no caso de Megasa ou no caso de Forestal, que a mí me tocou na sociedade facer alegacións, ali informaban claramente, por exemplo, que se producen dioxinas que se liberan ao aire, que son un dos componentes máis canceríxenos que existen, na combustión de plásticos que van asociados a esas chatarras, e logo eles mesmos falan de tamén acumulan as chatarras no exterior, pero que tamén acumulan as escorias de fundición no exterior, ao aire libre tamén, sin ningún tipo de cobertura, con uns pHs elevadísimos, que o que fan é, e eles mesmos falan, que ali onde hai vertidos de chuvia desos pHs, que a zona circundante é estéril, é dicir, ao redor de Megasa é estéril, non hai nada vivo. Logo, cousas que fai Megasa, se fixo un pequeno parque hacia o río Xuvia, que se fixo cun recheo de Megasa. Bueno, eu fui hasta ali a mirar a ver como fora aquelo, non? Cando un fai un recheo, normalmente os procesos son, bueno, a parte de autorizacións e demais, unha vez o que é o recheo físico en sí é peche de perímetro e recheo posterior. No caso de facerse con material tóxico, que é este caso, que é con material con uns pHs elevadísimos, o que hai que facer é un selado da zona para evitar o contacto de agua marina e da terra entre en contacto con ese material. Ali, calquera que se acerque pode ver como se botou a escoria de fundición, por riba se botou terra, se plantou erva, pero no contacto co mar, o mar lavou esa terra e está en contacto directamente con esa escoria de fundición. Non se selou nada, non hubo ningún tipo de peche que limitara, que separara, o que son esas escorias altamente contaminantes, do que o mar en sí. ¿Quién controla esto para que se hagan las cosas bien? En el caso, por ejemplo, de este relleno de Megasa, ¿quién lo debería de haber controlado? Eso debería controlar. ¿El ayuntamiento? ¿La Xunta? Ten que controlar o Concello, ten que controlar o medio ambiente. A ver, calquera cousa que estea no medio mariño, aí entra, por exemplo, costas. Eu que, por exemplo, que traballo nunha cofradía para facer calquer movimento de calquera cousa na praia, por exemplo, para facer un arado, simplemente un arado na praia, eu tiño que pedir autorización a costas. Aí, eu que traballo, podo ver casi todos os días un vehículo do Ministerio de Medio Ambiente que pasa polas praias, anda por ali, baixa a praia, dá unha volta. Que pasa? Que non ven eso ou é que non o queren ver? Eu non entendo. Evidentemente o Concello tamén ten, porque ainda que o Concello non tuvera responsabilidade física neso, si está posto polos veciños e si ten que velar polos intereses dos veciños. Se o Concello é consciente de que hai unha cousa destas, e me consta que o é, porque cegos non son, algo teria que facer. Ou, igual hai outros tipos de intereses que fan que isto se mire para outro sitio e non pase nada. Claro, pero yo veo, por ejemplo, con relación también al puerto, que está molestando a muchísima gente todo ese tipo de actividades y le está molestando a todas las personas que viven por allí, porque ya te digo, los cristales, la ropa, incluso las terrazas que ahora mismo están por ahí, lo mismo con esto que estás diciendo tú de la cuestión esta de Megasa. ¿Cómo es posible que, por ejemplo, con relación, sí, al puerto y estas dos cosas, no haya, pues por ejemplo, una asociación de vecinos que haya presentado alguna denuncia ante Sanidad? Porque esto se puede presentar. O sea, si tú crees que en este momento estas descargas son contaminantes, ¿qué puede hacer un ciudadano normal? Eu non sei agora mesmo, porque non sei agora a asociación de veciños quen está. A mí me consta que Alberto Saavedra, anterior presidente da asociación de veciños, que conozco, e me consta que el
loitou e estuvo en riba dese tipo de contaminación e me teño falado con él e me consta que o fixo. Non sei a túa asociación de veciños porque non sei que chegaron a presentar denuncias alguna vez no juzgado? Sí, teñen falado con non sei se foron ao xulgado ou non, pero me consta... Porque é onde hai que presentar as denuncias. Non o sei, non o podo decir porque non o sei. Pero imagino que tal como con a seriedade con que tomaron eso e o traballo que levaron, supoño que o farían. Agora, outra cousa é o que pode pasar despois, porque ves que hai a veces denuncias que se perden ou os procesos judiciais aquí son larguísimos. Non sei o que pasou. Non sei a actual asociación de veciños, non podo falar porque non o sei, pero da anterior me consta que así traballaron e traballaron duro por eso. Duro por esto. Sí. Luego tenemos otra empresa muy contaminante en la ría, Forestal del Atlántico. Sí, Forestal del Atlántico. Que es el embrión de Reganosa, pero bueno, Forestal. Son cosas diferentes. No, ya. Forestal en principio nace cando estaban a limpeza de sentinas, co convenio Marpol, de limpeza de sentinas de barcos, pero posteriormente se monta unha planta química de fabricación de colas de urea. Ben, o problema é que cando traballan para fabricar colas de urea hai depósitos de formaldehído, hai depósitos de urea, hai depósitos de determinados componentes altamente perigosos e altamente contaminantes. En concreto, de novo, me tocou facer, porque as cousas relacionadas con me tocou facer as alegacións, e eu quedei escandalizado porque o único protocolo de emerxencia que se contempla é no caso de vertido de hidrocarburos. Eles sí teñen un protocolo de emerxencia en caso de que rompera un tanque de hidrocarburos, poñer unhas barreiras, o que facer. Pero non hai ningún protocolo en caso, por exemplo, de rotura dun tanque formaldehído. A onde chega o formaldehído todo alrededor vai morrer. A parte da parte que vai ao aire, que é altamente tóxico na respiración, non? Tanto para os animais como para os seres humanos. Non hai ningún plan de contingencia en caso... Non, e está autorizado. Temos unha legislación medioambiental que vai a remolque da que dicta a Unión Europea. É dicir, non temos legislación ambiental de por sí, sino porque a Unión Europea dicta que ten que haber determinadas normas e tanto o goberno español como neste caso Galiza, pois o que fan é, como non lles queda máis remedio, o fan. Pero sempre, a hora de defender todos son bastante laxos, non? E como sempre hai a cousa de que crean postos de traballo, pero tamén hai que mirar o que crean e o que poden destruir ou o que están destruindo, non? No caso forestal é unha industria moi perigosa, unha industria química, e aparte no interior dunha ría é moi perigoso, e moi perigoso porque eu quedei escandalizado cando vin que non había ningún protocolo de contingencia en caso de un vertido deste tipo. ¿Y los vertidos que podrían ser? De urea, por ejemplo. De urea, por Y eso exemplo. mata todo lo que coge. A urea, sí, pero a mí me preocupa máis o formaldehído. ¿Te preocupa máis? O formaldehído, sí, é bastante máis perigoso. Que es o formaldehído? Bueno, formol, o que se utiliza... El formol, perdona, porque... Sí, un componente de, bueno, non exactamente formol, pero formol, ten formol. E eso es peligroso, moi peligroso. Sí. A ver, me consta que hai estacións, porque deles teñen que ter estacións de medición, pero non están indicadas. Nos nas alegacións pedimos que se especificara nun mapa os puntos de control, porque claro, eu podo ter un punto de control, teño un punto de vertido aquí, o punto de control o teño ali, me vai dar sempre perfecto. Se o fago en función das correntes providentes, vai dar sempre perfecto. Non sabemos onde están esos puntos de control porque non nos lo especificaron. Nos desconfiamos bastante de que as cousas se fagan ben aí. Logo sempre hai o de sempre, informacións oficiosas de que si pola noite hubo un vertido, de que si pola noite hubo non sei que, pero non o podo confirmar porque eu nunca o vin. Si me contaron, pero claro, tes que ter imaxes, tes que ter unha grabación e tes que ter datos, eu non os teño. Luego parece que la gran bestia de la ría, digo yo porque hay sindicatos, asociaciones de vecinos, partidos políticos, muchos, fueron en contra de Reganosa. Cuando tú me decías que Reganosa es la más inocente de todas en cuestión de contaminación. En cuestión de contaminación ambiental. De contaminación, que estamos hablando, sí. Quede claro, para mí, sí, para mí Reganosa... Hay otros peligros. Sí, a ver, Reganosa non debería estar nunca dentro da ría. Os depósitos de gas non deberían estar nunca dentro da ría. Máis perigosos ainda que os depósitos son a entrada e a saída de barcos, con a canle de ría que temos, cas profundidades que hai na ría, o marxen de maniobra que hai, e en caso de haber un accidente, que pode haberlo, en que momento a posibilidade de sair un barco é moi dificultosa e podería desencadenar un problema moi grave. Agora, o que é a actividade en sí de Reganosa, é dicir, se nos vamos do plano do que é a perigosidade en sí desa industria, que para min altamente perigosa, por non dicir a máis perigosa, nunca debería estar aí,
tamén aínda por riba, ao lado de forestal, con todos esos produtos químicos que antes comentamos, pero o que é a actividade en sí, Reganosa o que fai é, ten gas licuado, e o que vai a utilizar é o calor da agua do mar. É como cando alguna vez todo o mundo carga un mechero, cando carga un mechero, cando apreta o pulsador dun spray, que se forma xeo ao redor. Ese xeo se forma porque ao pasar o componente que está licuado a gas, absorbe o calor do redor e condensa a agua que hai, forma xeo por eso. Ben, o que fan para pasar o gas, que está a 160 e pico baixo cero, non sei canto, 63, 64 baixo cero, para pasalo de líquido a gas, necesitan calor. Podían obter calor, hai regasificadoras que obtienen o calor queimando gas. Ben, eles buscan a forma máis barata. A forma máis barata é collen agua de mar e absorben o calor da agua de mar. Collen agua de mar e a devolven entre 4 e 6 grados máis fría. Tamén é verdade que esa agua de mar, o que é o cambio térmico apenas tería incidencia, porque o problema cando falamos de agua, o problema é quentala, porque perde a capacidade de solución de gases, empobreceríamos en oxígeno e sería perigoso. Como aquí se enfría, non hai tanto problema, pero sí hai un problema que é a utilización de hipoclorito sódico. Por que se utiliza hipoclorito? Ben, por unha cuestión moi simple. Cando nos collemos agua de mar e temos un conduto por lo que está pasando agua de mar, o que vai pasar é que balanos, que son arneiróns, estos que se pegan nas pedras, mexillóns, calquera animal incrustante se vai pegar aí. Se nos deixamos circular esa agua, ocurría que ao cabo de uns meses ese tubo estaría totalmente tapado. Entonces, que o que fan? Utilizan hipoclorito sódico, mas non nun volumen, utilizan un volumen baixo. Por respecto ao medio ambiente, non, por aforrar. O fan por aforrar, por unha cuestión simple. Eu falaba con Vítor Urgorri e ele me decía que cando lle pasaran porque o consultaron, e cando lle pasaron o informe previo, utilizaban unha cantidad de hipoclorito brutal, ¿no? Que mataba todo o canto entraba, ¿no? Entón, un volumen de agua grande, mataran todo o canto entraba. Entón, lle dixo, mira, por que non utilizades o volumen mínimo para evitar, para que os animais que se incrusten se despeguen? É dicir, non evitan que se incrusten, pero aos poucos minutos de incrustarse se acaban despegando. Entón, utilizan un volumen mínimo, o cal, evidentemente, aforran moitos cartos. O hipoclorito se elimina moi fácil. Tan fácil como que a maioría das depuradoras de marisco que hai en Galicia depuran agua con hipoclorito. E o marisco non sabe a lixivia. O hipoclorito sódico é lixivia. Sí. Non sabe a lixivia. Por qué? Porque o que fan é botan hipoclorito, esterilizan agua e logo esa agua se deixa caer por cascadas, o hipoclorito se evapora e logo se deixa circular. Agua sin máis. Aquí ocorre igual, o hipoclorito se elimina. Home, eu teño un punto de mostraxe porque o puxen a propósito a unha distancia pois pouco máis que de aquí, aí está a uns 10 metros aproximadamente do punto de saída do tubo. É unha zona de sementeira. E por poñer un exemplo, porque se poñía a veces aos mariscadores de Ferrol que loitaran contra a Reganosa, bueno, cando se fixo o último dragado da Canle da Ría, non hai un par de anos, se fixo unha pequena dragaxe, sacou area, e a autoridade portuaria se puxo en contacto con as cofradías de Ferrol e Barallobre para onde querían botar esa area. A proposta que se levou a cabo, e foi unha proposta da cofradía de Ferrol, foi botalo precisamente na ensenada de Santa Lucía, frente á saída de Reganosa. Entón, cando se bota aí a área, por algo será. Se bota aí porque é un bon banco marisqueiro, e sigue sendo un bon banco marisqueiro. Entón, esos mitos de que morre o marisco non deixan de ser... en ese momento, por eso, non. Por ese motivo, non. Estou falando de hai un par de anos. Agora, problema... É dicir, é algo que está ben aí? Non. É un perigo ter unha instalación dese tipo dentro dunha ría con unha importante poboación ao lado, con Mugardos a nada, Meá que está ali en riba e casas que están prácticamente en riba. En el caso de haber un accidente con un gasero o que no pudiera salir, ¿con qué nos encontraríamos? ¿Ante qué nos enfrentaríamos? Pues, a ver, si digo a verdad, en teoría tería que haber un plan de evacuación. He dicho alguna vez un plan de evacuación o un plan de... Pero un plan de evacuación de Ferrol, o sea, de todo, de Mugardos, de Meá, de Ferrol, de Barate, todo. Claro, que había que saber como, pero que eu nunca oín falar desos famosos plans de evacuación. Claro, entón, ti dis, bueno, temos unha cousa aí, por unha industria, unha cousa aí de semejante calibre, e onde están os protocolos de emerxencia ante calquer posible accidente? Eu non sei onde están. Agora, eu non estou tranquilo. Non estou tranquilo vendo soy diante. E calquer persona que teña un poquillo de cabeciña tampouco estaría tranquilo. Ahora, tamén hai que ter en conta, a ver, non se formaría,
como falas, unha nube de gas tóxico expandiría porque o gas natural, máis dun 90% de metano, é moito máis lixeiro que aire e se evaporaría, iría para arriba. Por iso é o máis perigoso dun barco que os tanques así. En teoría os tanques están diseñados en caso de que incluso que puderan explotar, para que rebente a tapa e os laterais non o sea, el problema sería el accidente en uno de los gaseros. Para min, por lo menos, o perigo principal sería os gaseiros. Decir, perigo é todo. Sí. Pero eso está aí parado e os outros se están movendo e xa sabemos, porque pasou cos barcos de carbón, que xa houve varios percances na canle da ría. Non un, houve máis de un. Barcos que se quedaron varados, porque claro, un barco con carbón se queda varado, pues xa subirá a marea e xa o moverás. E un barco con gas se queda varado? Pero un barco con gas se queda varado, eu, por si acaso, collería o coche e me iría. Por si acaso. Porque podría haber eso que se llama unha deflagración, ¿no? Non sei hasta que punto podería estoupar ou non, porque eu xa lín de todo. Pero precisamente, como eu dicía, son cexo, pero son biólogo, non químico, non sei exactamente o que podería pasar, eu me iría, independentemente de que haxa plans de evacuación ou non. O caso é que nos enteráramos a tempo. Bueno, seguramente no nos daría tiempo. Y entonces a lo mejor dejábamos de ser un problema porque estábamos todos en el séptimo cielo. De todas formas, desde que el 11 de septiembre, aquel nefasto 11 de septiembre, que atacaron las Torres Gemelas, desde entonces los protocolos americanos con las recasificadoras fueron muy estrictos. De hecho, todas las regasificadoras que estaban programadas para ponerlas en la costa, las han puesto en Estados Unidos precisamente en el mar. O sea, las han sacado allí por algo será. Bueno, yo no quiero dar ideas, pero bueno, te quiero decir que ahí el tema, porque contamos con el tema terrorista islámico tamén. Sí, sí. Eu particularmente son partidas das enerxías renováveis, non das fósiles. Entón, a mí, cando a xente di, no, é que o gas é unha enerxía limpa, dixe, a ver, é máis limpo que o carbón, pero non é limpo. É como dis, no, en vez de pintura, en vez de esmalte, utilizamos pintura plástica, pois sigue sendo pintura, pois aquí igual. Eu son partidario das enerxías renováveis, eu penso que había que facer máis inversión en enerxías renováveis e evitar utilizar ese tipo de enerxías. Agora, non ningún tipo de instalacións dentro de unha ría, de ninguna maneira. Nunca. Bueno, ahora tenemos, vamos a dejar Reganosa y ahora tenemos Navantia. ¿Qué pasa con Navantia? ¿Dónde está el factor contaminante? En Navantia teño que reconocer, digo pola parte que me toca no meu traballo, que nos últimos anos fixeron esforzos importantes no que é o respecto ambiental. Tamén hai que falar de que un pouco a remolque das, en principio, as denuncias, pero bueno, eu tiño chamado, falado con eles. Bueno, hai uns meses ainda tuvemos un vertido. Que ocorre? Que eles se poñen igual a chorrear a facer calquera cousa. Hai que ter en conta que en Navantia Fene só hai reparación, un chorreado en un día de vento acaba todo no mar. Acaba todo no mar. Son pinturas tóxicas que unha parte queda a flote, pero outra parte vai para o fondo. E de novo, é o que antes comentaba, entra na cadea alimentaria e acabamos comendo o noso. É verdade que melloraron, que hai moito por mellorar. Eu penso que é compatible, e debería ser compatible a actividade industrial con a actividade de extracción de marisqueo e a pesca. Pode selo, e temos exemplos abondosos por Europa que sí é posible. Agora, hai que poñer moito máis empeño e facer as cousas máis seriamente. Eu sei, agora xa non está, pero me acordo con o anterior director, con Esteban Vilasanche, que el cambiaron o chorreado de facelo con granalla. El me enseñaba a documentación onde se formaba esa granalla, que era granalla legal, pero por exemplo tiña un 30% de cobre, era escoria, e un 30% de cobre, que é un metal moi contaminante. Eso ahora non se fai con agua. Entonces, melloras se fixeron. Agora, queda moito camiño por recorrer, sí. Antes de tocar la otra gran empresa, que es la Armada, nos vamos a ir un minuto a la publicidad. Hola.